ter participado como membro do xuri do Premio Literario Gloria de Santana 2015, que leva o nome desta distinguida criadora que dignifica a poesía en todo orden, forma e dimensão lírica. Con Gloria teve unha prolongada correspondencia epistolar e traduciu varios de seus poemas. Gloria de Santana foi unha persoa de impacto e de enorme sensibilidade humana, cualidades que se expresan na súa abastada obra literaria. A diversidade de registros poéticos e a súa maneira de visionar e ordenar universos distintos que percebeu das paisaxes de Pemba, Moçambique, onde morou por longos anos, e posteriormente aquí en Válega, que amou con fervor intenso e con unha forza de incontinencia existencial que fica integrada e registrada na súa poética. Miñas señoras, meus señores, quero reiterar a miña gratidão á organización deste premio que teve a ben de convidarme como membro do xuri. Para mí foi unha grande experiencia de ler e escudriñar cada un dos libros presentados a este certamen literario. Xa coñecemos o veredicto final do xuri, premiando o poemario da vida conclusa da autoría do poeta galego Mario Herrero Valeiro. Este autor oferece varios componentes innovadores que se reflecten na excelente cualidade de recursos creativos que se manifestan na forma e na linguaxe. Un libro para non esquecer, porque seus registros atomizan uns conteúdos moito sensíveis que particularizan e expresan a plenitude de un autor como é a do premiado, que ven a intensificar un modelo de poesía coraxosa e limpa, que nos estimula a vernos no mundo de outra maneira, sozinhos, e tantas veces a contradireção, desvendando as nosas olladas. A oferta de Mario Herrero Valeiro está formulada nun formato de propostas metafísicas moito suxerentes e articuladas sobre unha visão existencialista que nos leva a verificar unha proyección innovadora que va alén de costumeiros formatos de unha poesía xa superada. En unha segunda reflexión sobre a vida conclusa que nos chega desde a Galiza e en portugués, da mão de un poeta que ven a constatar as raíces comuns da lingua galego-portuguesa, fruto da nación común de alén e aquel niño, cujos acentos foran proxectados cara a outros continentes que hoxe pertencen ao bloco lingüístico lusófono. Desde a Galiza, con autores galegos como Mario Herrero Valeiro, que escreven en portugués, confirman o regreso ás orixes do común da lingua que falaron os trovadores do cancioneiro galego-portugués. De retomar a historia do povo común que el rei Don Dinis procurou unificar cando os monarcas de Castela criaron fronteiras ficticias que non respondían aos limites aonde a lingua chegaba e ao que non renunciou o rei Labrador. En esta solenidade que preside o espírito da saudosa poetisa Gloria de Santana, o galardoado poeta Mario Herrero Valeiro, con a súa obra, posiciona-nos no reencontro na recuperación de longos séculos de convivio, escurecidos por longos séculos de silencio. Moito obrigado.